por 95. Gadis, en confianza. Hoy por hoy Lugo, con Sara Mejide. Bo día a todos. É un honor para nós. O alumnado de Piuxi Nova Maneira dá benvida ao equipo tan especial. Hoxe temos o privilegio de recibir ao equipo de Radio Ser de Lugo, que nos visitan para compartir unha experiencia máis cos maiores. Fainos moita ilusión esta visita da radio a Pedrafita do Cebreiro. Benvidos e benvidas de novo, queridos ointes. Dou paso a Sara.